A Pobra tomará exemplo este ano doutras vilas galegas nas que tomar as uvas ao mediodía é tamén unha tradición. Así o Concello ten todo preparado para recibir como se merece o 2024, cunha festa a partir das 11:30 da mañá, diante da Casa Consistorial, con DJ e actuacións musicais, e que terá como prato forte ás 12 as badaladas con Tania Fuejo, e unha posterior actuación dos festicultores. Este ano na Pobra vanse dar as campanadas ás 12 da mañá. Quixemos apostar por esa hora porque así creemos que o pode disfrutar moitas máis persoas que abarcan a diferentes edades, como os máis pequenos, os avós, as nais, os pais, que pode abarcar a todas as edades, non? Cando pola noite é xa orientado a unhas edades determinadas. Xa pola tarde, ás 5, a Casa da Mocidade converterase no escenario dunha festa xuvenil con DJ, e a noite a actividade festiva trasladarase á Praza Alcalde II Durán, coa tradicional celebración da festa de Aninovo, coa discoteca móvil Chocolate, a partir da 1 da mañá. Haberá toda a noite tamén un DJ con disco móvil Chocolate, e tamén habrá barra e habrá toda a noite festa, habrá cotillón, habrá un fotocall, o que xa se viña facendo todos os anos para darlle tamén a oportunidade á xente da Pobra que teña un espacio onde poder estar na noite de fin de ano para a xente que non queira moverse de aquí, non?